as novas músicas daqui e acolá. Moi boa noite, benvido, benvida. Isto é Radio Oceánica na Radio Galega Música. A unha nova edición de Radio Oceánica, unha edición que hoxe imos a dedicar, xa sabedes que estamos aquí na Radio Galega Música todas as semanas falando e sobre todo escoitando o que temos en chamar música popular contemporánea. Hoxe imos ter un programa especial. Sabedes que normalmente entrevistamos a grupos, mas tamén facemos outras veces programas especiais dedicados a unha temática. Desta volta vamos a falar con alguén que sabe e moito de música, leva unha longa traxectoria facendo o que intentamos facer en Radio Oceánica, que é falar de música, entrevistar a xente e, digamos, comentar todo o que hai arredor desa maravilla que ven en forma de ondas a través do aire que é a música. Falamos entón con Xavier Baliño. Moi boas noites, Xavier. Que tal? Boas noites, como andamos? Moi ben, encantados de que estés aquí. Xa falábamos antes de entrar na entrevista. Pois non nos vai dar tempo nunha hora a falar de tantas e tantas cousas que hai nesa cabeza despois de moitos anos nunha nova traxectoria que actualmente sigue plenamente vixente, estando moitísimos medios, estando, bueno, para empezar, en Estudio 3. Efectivamente, non? Con Ricardo Alonso. Os xoves ás 10:30 da noite pues, fago aí unha colaboración todas as semanas. E despois, en prensa escrita, que, bueno, estuve che xa por case todos os xornais así un pouco importantes galegos, máis revistas, ahora mesmo, pois, pues, Ruta 66... tamén está a túa web, no que a verdade que é unha maravilla porque se pode ir consultando un catálogo perfectamente documentado de todo o que vas facendo, ultrasonica.info, e moitos medios máis. Tamén faz de fotógrafo, pois na rede vemos galerías e demais, en fin, moitísima traxectoria arredor da música, da que hoxe, bueno, imos intentar sacar un pouquiño. E mentras, acompañando cunha selección musical túa. Se che parece, Xavier, antes de meternos en materia, escuitamos xa o primeiro tema e ímonos aí ambientando. O sea, entramos en materia. Sí. Pois veña, trouxen así unha selección, máis que nada, home, non todos son clásicos deses incontestables, algún sí, pero as primeiras canxes que me pasaron pola cabeza cando ti me invitaches a vir aquí ao programa. E, bueno, e por exemplo, un deses grupos que sempre me gustaron, sobre todo este disco que vamos a poñer agora e que a xente non coñece moito, aínda que o seu líder sigue en activo, son Ben Folds Five. Ben Folds incluso grabou o año pasado un disco con Nick Hornby, o autor este bastante recoñecido de libros como Alta Fidelidade, por exemplo. O primeiro álbum en concreto, coido que é do ano 95, se non me equivoco, si, ano 95, que, bueno, se chamaba igual que o grupo Ben Folds Five, aínda que eran un trío, non eran cinco. Pois tiña un montón de cancións preciosas, desas que veñen guiadas polo piano, como este Julián, que podemos escoitar, veña. Veña. I met this girl, she looked like Axl Rose. Got drunk and took her home and we slept in her clothes. And in the morning put my feet on the floor and thought, being awake never felt like this before. Met Julianne, you know she wouldn't approve. Talked only on the phone cause I had nothing to do. Got rid of Axl by the afternoon. Being awake never felt so clear and ooh, that's all I do. Sorry for me. She said the truth would come crashing down on me. That I'd be sorry, but the truth of it is that I feel guilty for not giving a shit. I'm
have a fit. She'd find a reason for the things that I did, and gave me credit for the things that I never been. Ahí, rotura. Rotura total. Pero empezamos de muy buen rollo, con moito ánimo, moita alegría. Sí. E vía, bueno, vou a decir estes pequenos secretos de radio, como estabas encantado escoitando esta canción, sí. E disfrutando moitísimo. E, bueno, xa por empezar por algo, non? Por moitas cousas das que podemos falar. Sí. Despois de unha trayectoria tan longa, escoitando música, con tantos discos ao ano que podes chegar a escoitar, con a música tan presente na túa vida, non chega a cansar, non chega un pouco a reducirse esa intensidade ca que os primeiros anos das escoitas e das descubrimentos musicais habían? Boa pregunta, pois a verdade é que non. Non sei se en algún momento en todos estes anos houve un día na que dixen, bueno, vamos a deixarlle un oco silencio, non? E non poñer música, pero enseguida estaba pensando naquel disco que me costaba volver a escoitar, ou esa novedade que teña enriba da mesa, ou aquel clásico que sabía que era bo pero que aínda non escoitara. E nada, enseguida volvo a caer na tentación, no vicio, e aí estou escoitando música outra vez, casi imposible, non? E non saturas tampouco, é dicir, non. De decir, non quero saber nada máis novo, chégame co que xa coñezo. Ah, de cousas novas, que va, non? Si a ansia sigue sendo tremenda, non? Por descubrir esa nova banda e ese novo grupo artista ou solista que, non sei, que estou todos os días aí intentando ver cal é a última novedade que realmente paga a pena, non? Porque eso que tamén é algo que vas descubrindo co tempo, que ao final todo o que escuitas durante o ano, pois dis, desto canto quedará, non? Que, que escoitaremos dentro de 10 anos, o mellor só un disco, pero durante ese ano, sí, o mellor chegaches a escoitar, non sei, 400 novedades ou cousas editadas que, bueno, que logo pode ser que non teñan esa mesma relevancia, pero que nese momento sí que chaman a atención. E tamén vinches cunha bolsa cargado de CDs, de mesmo algunha caixa especial, algún libro, en fin, temos aquí na mesa todo diante. Sigue sendo obxeto unha parte importante ou xa Spotify vai facer que todo desapareza? Bueno, iTunes ou o que sexa. Pois sigo sendo bastante fetichista, sobre todo diría que o vinilo, aínda que non teño que reconocer, certo, teño moitos máis compactos que vinilos, porque, bueno, máis ou menos, home, sí, durante os anos 80, pois, comprei bastante vinilo, pero a partir do 90 e algo empezou a entrar un montón de CD na casa e a día de hoxe acumulo moito máis CD que vinilo. E o CD, bueno, pois tamén pode ser unha pequena obra de arte, é máis o vinilo, non? O LP. Bueno, sigo escoitando música, ou escoito música coas novas tecnoloxías, pero donde haxa un vinilo ou un CD sempre para min está por enriba do MP3. Non sei se algún día acabará cambiando a ecuación, polo de agora, pois escoito máis CD ou vinilo, sí. E donde o metes? Porque a colección ha de ser interesante. Bueno, é un pequeno segredo, pero é certo que cando entrei un día na Casa do Libro en Madrid hai moitos anos, me din conta de que hai estanterías que se poden colocar unhas diantes das outras, tapando, e que son correderas. Entón, pois, encarguei alguén bastante cercano a min que me fixera esas estanterías e teño desas que se moven para chegar aos discos que están atrás, non? E xestionas de algún xeito a túa colección ou simplemente o armario, evidentemente? Pues mira, falando de alta fidelidade que falábamos antes, aí tamén está moi claro que o protagonista moitas veces cambia de orden por estilo, non sei que, sí, nada, sí. Al final eu cheguei a conclusión de que alfabético ou nada, non hai outro remedio. E ten que estar, e está todo ordenado alfabéticamente porque casi é o máis doado, aínda que me gustaría facelo de outra forma, sí. E con todos os cambios que viviches, pues xa nos falabas que primeiro compraxes vinilo, o casete estaba por aí, bueno, tamén teño aínda, gardo moitos casetes. CD, digital e demais. Tamén mudou moito a música, a grabación de música, a produción, a escoita, o sea, esa escoita antes compulsiva non, pero tiñamos 5 CDs, pois escoitamos os 5 e agora temos 5.000 e non escoitamos 5, non? Todas esas evolucións que foron físicas ou que foron tecnolóxicas influíron moito tanto na forma de facer como de consumir música, non? Que parte de todo eso che gustou máis ou, bueno, non sei, que a perspectiva que tes?
Realmente non vexo grandes diferencias, porque ao final o que facemos é escoitar música. Si antes de principios do século XX todo o que se facía era en directo, a música era en directo, logo chegaron os sistemas de grabación, que deron lugar a que moitos músicos se meteran no estudio para registrar as súas cancións. Alguns seguían tocando en directo, outros non, non? E agora parece que se está volvendo sobre todo outra vez a música en directo, que do que ao final viven a maioría dos artistas hoxendía. Relegan un tanto as grabacións, aínda que sirve que tal vez ese é o maior cambio. Antes o CD era o medio de darse a conocer e ahora é o medio de posibilitar que fagan cartos os músicos, porque é como a tarxeta de presentación para poder dar os concertos, que onde sacan o dinheiro. Pero ao fin e ao cabo, o que existe dende a noite dos tempos, a longa noite, é a música, non? As cancións, e iso é o que seguirá existindo, que nos emocionou antes e o que nos sigue emocionando agora. Non hai, non vexo tanto cambio neso. Emoción, música, que van sempre da man. E tamén o falar de música, que é un pouco o teu oficio, non? Xa sexa na radio, xa sexa en libros, que por certo non dicía ao principio, varios libros publicados que xa tes, na prensa, tamén cambiaron as cousas ou sigue sendo todo igual? Bastante similar, certo. Se pode dicir que a música é sempre o último o último no que pensan os medios de comunicación, non? Si queda unha páxina para cultura ou para xente nova, bueno, pois ali entra a música, pero si hai calquera páxina de publicidade, calquera outra nova de última hora que se xa máis relevante, a música cae, o primeiro de todos os contidos dos medios de comunicación que cae. E tamén é certo que nos grandes medios, incluso a mellor nos pequenos, si se trata dunha noticia, pois de clásicos como Dylan Reed, pois entran, pero se é unha algo de agora, unha novedade, pois de logo vai ter moita menos cabida ou moita menos relevancia, non, para ese medio de comunicación. Pero sin embargo, agora que temos tanta posibilidad de acceso á música, sí que é moi importante. Eu penso que agora é a revalorización máxima do crítico musical, do selector musical, do que nos di, mira, podes escoitar todas estas cousas, pero eu creo que estas son as que valen a pena. Non crees que agora máis que nunca eso se precisa máis? Sí, polo menos o que eu sempre entendín que era o meu papel, máis que crítico, sempre de aquilo que non me gustaba nunca falei, o sea, que está aí evidentemente, pero eu non teño por que comunicar algo que non me move a min a xente, entón solo intento falar de aquilo que me conmove, que me emociona. É certo que ese papel existía antes e existe agora, e ao mellor si agora ten máis, incluso máis razón de ser, porque temos tanta música ao alcance das mans que bueno, pois unha persona pode ter no seu ordenador non sei, milleiros de ou a colección de moitos artistas, pero ao mellor non sabe nin por onde empezar esa selección ou esa escoita. Entón, o mellor é de, bueno, pois eu escoito isto, doucho a conocer e podes empezar por aí, non? E penso que ese debe ser un poquinho o papel. Imos entón seguir con ese papel, sí, en Radio Oceánica, de seleccionar música e darlle a audiencia. Bueno, pois ahora sí, ahora un clásico e ademais galego, que creo que é un dos principais contidos do programa, como teño ben sabido, así que vamos con Golpes Bajos, que para min, con Triángulo de Amor Bizarro, son os dous grupos máis importantes da música feita en Galicia en todos os tempos. Así que, bueno, pois creo que se trouxen, non mires ao xogo da gente, pero bueno, unha curiosidade, en directo, como sonaban ademais no ano 83, antes incluso da edición do disco.